Xa está aberto o prazo para inscribirse nos obradoiros preparatorios para as probas de acceso ao grao elemental do Conservatorio Enrique Paisal de Ribeira. Desenvolveránse en 3 grupos, os luns e xoves en diferentes horarios. Ademais de abordar os conceptos básicos a exame como o ritmo ou o ton, os alumnos terán ocasión de familiarizarse cos distintos instrumentos. Están distribuídos de forma que durante 30 minutos vais ver os conceptos que se examinan nas probas de acceso, como é a altura dos sonidos, a duración dos sonidos, o que tamén xogo de ritmos para ver a psicomotricidade do alumnado. E despois, nos últimos 15 minutos, vai pasar distinto profesorado do conservatorio e tamén alumnado a enseñarlle os distintos instrumentos para que eles teñan contacto con eles, os proben e tamén entendan como é o seu funcionamento e como é a técnica de tocar tamén cada un deles para que se decidan e pasen a estudiar unha destas especialidades no conservatorio. Admitirase un máximo de 15 alumnos por grupo e as prazas adxudicaránse por orde de inscrición. Os cursos desenvolveránse dende 1 de abril a principios de maio e as probas de acceso terán lugar a mediados de xuño. Ademais desta oferta formativa, ao longo do terceiro trimestre terán lugar os 3 últimos encontros da Aula Galega de Saxofón. Nesta ocasión contaremos con xente xa que veu outras veces e que son habituais, como Xavier Casal, Carlos Ordóñez e Roi Barros, e en abril acompañarnos unha chica, unha muller, que dá clase no Conservatorio Profesional do Ejido, que estudiou precisamente con Xavier Casal ao mesmo tempo en que Xavier estaba en Bordeos, coincideu ela tamén, e vai ser a profe do encontro de abril. E despois para maio, para rematar este curso, pois estará de novo o pianista Takahiro Mita, que é o pianista traballa no Conservatorio Superior de Música de Aragón, e é especialista no repertorio do saxofón, que iso é importante, suele ser un repertorio que non é fácil para os pianistas, entonces solemos contactar con pianistas que se traballaron con estes instrumentistas. O primeiro previsto para esta fin de semana a cargo de Xavier Casal e Carlos Ordóñez coincidirá co Seminario de Música Antiga.